poñente leste, moderados e frouxos do sur no resto. Pola tarde serán do sueste, moderados no litoral e frouxos no interior. Sen máis, desexamos de que teñan unha boa noite e agardámolos mañá no informativo das 2 da tarde. Deixámolos agora coa entrevista ao pintor nollés Beiras Manteiga e coa reportaxe Preescolar na casa. Seguidamente poderán ver a película Teléfono Rojo, Volamos hacia Moscú, de Stanley Kubrick, protagonizada por Peter Sellers. Combustibles Barcia. Somos especialistas en gasóleo a domicilio. Temos a túa disposición todo o necesario para o teu coche. Combustibles Barcia, 24 horas ao teu servicio. Canal Tambre Televisión. Búscanos na canle 55 da UHF. Se non nos atopas, a túa antena necesita un módulo como este. Ponte en contacto co teu antenista. Canal Tambre Televisión. Canle 55 da UHF. Atópanos. Canal Tambre Televisión.